Os Contos da Miñoca, o podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo. Moi boas, miñocas. O programa de hoxe fun citado polo Club Enxeñar na sala de lectura da biblioteca, que sei que teñen algo moi importante que contarnos. Entón, imos a pasarlles o micro e que eles e elas mellor conten o que está pasando. Isto é impresionante. Isto é increíble, pero no mal sentido. Se soubese antes non viría este conservatorio. Estou decepcionada. Flipante! Non podo falar disto, é unha loucura. Todo o mundo debe de sabelo xa. Demencial. Mi madriña... É que non se pode nin describir. Isto é unha mala publicidade para o conservatorio. Non pode ser. Menuda loucura! Considérome unha persoa intelixente, pero recoñezo que me pillou por sorpresa. Como podeu pasar? É demasiado estrano. Buscarei outro traballo. Bueno, pois seguiremos informando ou non en vindeiros programas. Se queredes participar, non tedes máis que mandarnos un correo a podcastcemusvigo@gmail.com. Un saúdo, miñocas. Os Contos da Miñoca, o podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo.